Posición 2, todo el mundo. Posición 3. Vamos en posición 4. 1, 2, 3. A Orquestra Son das Flores é máis que unha orquesta, é un proxecto social, un proxecto pedagóxico que vai máis alá da música. A música simplemente é a ferramenta de transformación. Nace no curso 21-22 no CEI Vicente Risco, un colexio público que está situado no barrio das Flores en Vigo, un barrio que tradicionalmente ten unha gran diversidade cultural, ten unha certa complexidade socioeconómica. O proxecto xurde dentro do colexio para ofrecer unha actividade gratuita na que os nenos e nenas podan asistir por a tarde e se atopen nun ambiente lúdico e afectivo, que se desenvolvan máis que musicalmente, se desenvolvan como persoas. Somos máis de 60 nenos e nenas. Temos rapaces e rapazas entre 3 e 14 anos de máis de 18 nacionalidades. Mi papá es de Colombia. Soy de Senegal. Soy de Venezuela. Vine de Ucrania. Y soy de Brasil. Soy de Rumanía. Soy de Paraguay. Soy de Rusia. Vengo de Perú. Vengo de Nicaragua. Soy de Uruguay. Y soy de España. Mi papá vinieron de Senegal. Soy de Brasil. Tengo 8 años y soy de aquí. Temos 3 actividades, a orquestra, un coro e unha actividade de música en movimento para os máis pequeniños. A música intervén en moitos ámbitos do desenvolvemento humano, beneficios a nivel cognitivo, a nivel emocional, desenvolve a atención, a concentración, a responsabilidade, a constancia. Isto tamén repercute, por suposto, no seu rendemento académico. Neste proxecto traballan máis de 10 persoas voluntarias. Sempre se necesita apoio e colaboración porque o proxecto vai crecendo máis. Cada vez temos máis nenos, empezamos con 40, este curso xa somos máis de 60 e queremos seguir podendo garantir unha formación de calidade. Es orquestra de cartón.